Gracias, presidente. Compañeiras, compañeiros, membros do Goberno, membros do partido, sindicatos, organizacións, permitídeme todos que comece as miñas verbas ca única que pode expresar os meus sentimentos. Moitas gracias a todos por estes casi 3 anos de confianza que me díxedes para levar a dirección deste Partido Socialista. Quero darvos as gracias de todo corazón pola vosa colaboración e pola participación activa no partido e nas institucións ao longo destes 3 anos. Teño que dicirvos que me sinto orgulloso de ser o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia. Pero quero dicirvos que me sinto máis orgulloso da vosa militancia e da vosa implicación na defensa dos valores socialistas durante todo este tempo. Compañeiros e compañeiras delegados, todos os que estades aquí representades o verdadeiro patrimonio do socialismo galego. Depositaron en vosa confianza para definir o futuro dos próximos 4 anos. Eu quero darvos as gracias porque fai casi 3 anos, cando me presentei á Secretaría Xeral, me concedestes a honra da vosa confianza. Naquel momento, movíame o mesmo que movaba vos, a nosa forza por sacar adiante este país. Recordade, era un momento de extrema dificultade. Pedíxederme que fora secretario xeral e fixen como a vos. Naquel momento difícil non me fun para a casa. Fixen o que fai un bo socialista. Canto máis dificultades, canto máis problemas, máis hai que dar a cara e máis hai que estar ao frente das nosas responsabilidades. Fixémolo, compañeiros. Fixémolo e temos que seguir facendo. Temos que aproveitar esta oportunidade para facer unha política mellor e un partido mellor. Nin daquela nin hoxe, nin lle tiña medo ao futuro, nin hoxe lle temos medo. Tiña e temos ánimo, ideas, vontade para facer unha política mellor e para facer un partido mellor. O dixeron os compañeiros e compañeiras que nos precedían. Temos que facer o partido para o futuro. Temos que decidilo, nós, todos, aquí e hoxe. Compañeiros e compañeiras, comparezco representando unha executiva e compañeco ante vos, que representades a 13.000 compañeiras e compañeiros. Representades a 290 agrupacións locales. E veño a comparecer para dar conta do camiño andado neste tempo, nestes 3 últimos anos, pero para dar conta tamén do camiño que temos inda que percorrer. O sabedes todos ben. Foi un camiño difícil e laborioso, pero foi un camiño que xa temos andado, que percorremos todos xuntos. E, compañeiros, xuntos debemos culminar para conseguir a principal fortaleza, que este partido nos conduzca a recuperar o Goberno de Galicia. Non temos outro obxectivo máis que este. Compañeiros, o único que nos debe importar é medrar para volver a ser esa alternativa de goberno. Mirade, estamos mellor dos que non queren facer creer. Mirade, repetir que estamos mal é permanentemente a estrategia da dereita. É o único que lle queda xa a dereita. Como eles non teñen un goberno, como eles saben que fracasaron, o único que lles queda a eles é dicirnos que nós estamos mal. Eu vos pido, compañeiros, que neste Congreso e nunca lle axudemos a dereita. Non fagamos nós o que queren eles que fagamos. Compañeiro, vos pido, hoxe aquí, en este Congreso, debate todo, polémica
ningunha. Autocrítica, toda. Demolición do partido, ningunha. Eu, compañeiro, eu non vou alimentar a estrategia do PP e vos pido a todos que non alimentedes a estrategia do PP. Pido, defendo, propóñovos un debate en positivo, un debate sobre as ideas e proxectos para resolver os problemas dos cidadáns que están esperando por nós. Mirade, o balance destes anos non pode ser triunfalista, nin pode caer na compracencia. Sabemos todos que, como o resto dos compañeiros socialistas de España, tivemos resultados moi negativos nos procesos electorales que vivimos. Pero, a pesar de todo, o Partido Socialista de Galicia, lonxe de arrugarse, puxémonos a traballar dende o primeiro día. Recordade, compañeiros, porque o sabedes vos. En este tempo celebramos 4 congresos provinciais. Dimos un salto que nunca se dira en Galicia. Pasamos dunha estrutura a outra estrutura. E hoxe temos nas 4 provincias máis de 300 compañeiros e compañeiras en cargos de responsabilidade, asumindo propostas, elevando as rendas de cada unha das provincias. Multiplicamos a nosa forza por 4. Recordade que fixemos unha conferencia política donde casi 2.000 compañeiros e compañeiras debatimos en esta sala sobre o noso futuro. Convocamos unha convención municipal na que lle dimos forma a esa gran fortaleza do noso partido, que é o poder municipalista. É unha cousa que para min ten un especial valor, compañeiros. Creamos a Escola de Formación de Dirixentes Socialistas Francisco Fernández, na que en 100 cursos impartidos por compañeiros que están aquí entre nós, de maneira gratuita, dedicándolle o seu tempo do fin de semana, formamos a máis de 1.500 compañeiros para ser os dirixentes socialistas do futuro. En este tempo, e cumplindo resolucións congresuales, cumplimos unha da norma que nos agradeceu naquel momento. Cumplimos a norma de incompatibilidades, unha persona, un cargo, para que todos podamos estar donde temos que estar sin repetirnos en ningún sitio. Compañeiros, compañeiros e compañeiras, fixemos moitas cousas ben, pero fixemos moitas outras que temos que mellorar. Pero tamén é certo e volo pido, non nos estamos facendo mal. Baixo condicións extremas, nas peores circunstancias, estamos lle marcando a xenda política, estamos liderando a resposta da sociedade galega a esta contrarreforma social e económica que está facendo o Partido Popular. Gracias ao voso traballo, gracias á nosa estrategia de ocuparnos permanentemente dos problemas que lle importan a xente, estamos conseguindo que lle caiga a máscara ao Partido Popular e poñer en evidencia as mentiras deste goberno e deste presidente. Xa nadie discute que Galicia está vivindo a maior destrucción de emprego da historia do noso país. Xa nadie discute que perdimos e desapareceu o sistema financeiro galego. E xa nadie discute que cando Feijóo fala de austeridade está engañando a este país. Compañeiros e compañeiras, recordade e vos pido que repitades. Cando a alguén lle saca o que lle sobra, a eso é austeridade. Pero cando a alguén lle saca a xente o indispensable que necesita, como a sanidade e a educación, eso é pobreza. E nós non podemos deixar que este goberno leva este país
en vez de pola senda do crecemento, pola senda do empobrecemento. Estamos logrando vós, en cada concello, en cada diputación, no Parlamento, nos medios, estamos logrando que as galegas e os galegos empecen a saber a verdade, que están padecendo o maior ataque ideolóxico e sectario contra a Galicia do benestar, que estamos falando sin pudor de un recorte de dereitos e de converter en un negocio a sanidade e a educación por parte do Partido Popular. Compañeiros, co voso traballo estamos conseguindo xa que sepan todos os galegos que Feijóo é o primeiro presidente da historia autonómica de Galicia, co que os galegos cada ano viven peor. Estamos conseguindo que sepan que este presidente é o peor presidente da historia democrática de Galicia. O estamos conseguindo, compañeiros. E hoxe temos que facelo ben. A cidadanía que se moviliza cada día na defensa do seu traballo, na defensa da súa sanidade, na defensa do colegio dos seus fillos, na defensa do centro de día de todos os maiores, ten que saber que o Partido Socialista de Galicia non é o problema. Teñen que saber que somos a solución, porque temos alternativas, porque temos propostas, porque temos unha iniciativa para sair do fracaso donde nos está metendo o Partido Popular. Mirade, compañeiros, este Congreso vai de que Galicia necesita máis que nunca solucións e ideas alternativas para poder sair do túnel no que nos atopamos. Galicia precisa máis que nunca que sexamos nós, o Partido Socialista de Galicia, que sexamos quen de liderar esa gran hermandade da esquerda que saque a Galicia deste problema. Compre xa outra política económica, compre xa outra política social. Compañeiros, este é o momento e este é o Congreso para ofrecerlle a todos os galegos un futuro esperanzador. Un futuro con novas ideas, con solucións, un proxecto colectivo que sexa claramente unha alternativa política ao Partido Popular. Temos que poñer medidas e propostas para crear emprego. O gran problema da xente, crear emprego, para reactivar a economía, para crear e blindar a sanidade e a educación. Nós temos medidas, van en esa ponencia que atendes aí. Plans como o plan de emprego para miles de xóvenes universitarios en paro, nos que podemos darlle cobertura e emprego para formar os máis de 175.000 desempregados que non poden acceder aos cursos de formación por non ter a educación básica. Temos que activar unha política industrial activa e innovadora para convertir en mercados internacionais. Compañeiros, temos que dicirlle que temos propostas para darlle valor engañido aos sectores primarios que ten este país, que semos capaces de desenvolver a economía social, que desde logo temos que repetirlle a todos que temos propostas para decirlle a xente que desta crise se sale apostando rotundamente pola educación, pola investigación e pola innovación, vencellando claramente as saídas o sistema productivo galego. E temos que dicirlle a todas as galegas e galegos que é mentira que a sanidade pública sexa insostenible. Temos que dicirlle claramente que apostamos por a productividade do sistema público de saúde, con reservas e con fondos necesarios, pero que, dende logo, para os socialistas galegos é irrenunciable unha sanidade pública, universal e gratuita da que nunca conseguirán movernos, compañeiros. En este momento, todos sabedes que estamos asistindo ao maior destrucción de dereitos cidadáns por prescripción ideolóxica do Partido Popular. Esta dereita, sabedes todos, aproveita a crise para fulminar todas as conquistas que levamos feito ao longo de case 30 anos.
Temos que aproveitar o traballo realizado por este partido nas institucións para ser decisivos liderando o cambio en Galicia. Por iso, amigos e amigas, compañeiros e compañeiras, o único que pode ocuparnos hoxe, o único que debe ocuparnos neste momento é sumar as nosas forzas, sumalas para salir deste Congreso fortes e con novos folgos. Mirade, o camiño andado dende abril do 2009 polo Partido Socialista, a pesar das dificultades e dos atrancos, vos lo digo, vai na boa dirección. Esa sensación que tuvechedes todos, como concelleiros, como alcaldes, como diputados, cando estábamos solos defendendo aquilo no que creíamos, que parecía que non nos escoitaba nadie, xa está repetindo a xente na calle. Xa nas rúas, nos hospitais, nos colexios, din o mismo que fai 2 anos estábamos dicindo nós en cada sitio. Xa están comprobando desde o 20 de novembro que todo o que nós lle dixemos era certo e que hai que traballar para cambiar este país. Mirade, compañeros, en este Congreso temos que tomar decisións moi importantes. E hoxe, vos lo digo, compañeros, o noso partido, este partido, hai que facelo cada día, sendo activos e constantes. Eu vos digo que quero eu, e seguro que comparto con vos o que queredes vos. Eu quero un partido que pense en Galicia e nos galegos. Quero un partido, compañeros, quero e pídevos que fagamos un partido en clave de país e que decida en clave de país. Quero un partido, compañeros, ca máxima autonomía, donde as decisións se tomen aquí en Galicia e pensando no que pasa aquí en Galicia. Ese é o partido que temos nós. Eu pídovos que formateemos ese partido que as sedes abertas á ciudadanía, donde a xente se poda chegar a nós, donde se acercan e sepan que nas nosas sedes temos solucións para os seus problemas. Compañeiros, eu creo que estamos cumplindo razonablemente estes compromisos, pero iso non chega. Nos hoxe de aquí temos que comprometernos a facer máis. Temos que facer máis e mellor. Por iso que hoxe temos que explicarlle a Galicia, ao longo deste Congreso, que hai 2 xeitos, que hai 2 modelos de partido. Un modelo que é o do Partido Popular, donde eles non fan congresos, heredan os partidos e heredan as diputacións, como fan na Diputación Provincial de Ourense. E hai un xeito socialista, que é o xeito que facemos hoxe aquí, democrático e plural. Hoxe vedes, e nós demostramos a Galicia que o noso partido pertenece máis que nunca aos seus militantes e que neste partido, compañeiros, mandan os militantes. Son os que toman as decisións. Somos un partido donde todos somos importantes. Un partido donde ninguén, compañeiros, ninguén de nós é máis que ninguén de nós. É donde se trata a todos igual. Dicía Orozco, creemos e practicamos o xeito socialista. Creemos na política do esforzo común. Creemos a política non como a loita polo poder e o liderazgo a calqueira precio. Creemos que cando somos xuntos, estamos fortes, somos a principal alternativa. Compañeiros, hoxe é a hora de movernos. É hora de seguir cara adiante e de avanzar. É a hora de non terlle medo ao futuro. Non podemos, compañeiros, perder un minuto mirando para atrás, debatindo e enredados en cousas que non lle interesan a ninguén. A ciudadanía, os centos de miles de homes e mulleres que están fora mirando para nós, están esperando que lle demos unha solución de futuro,
non unha volta aos nosos problemas ni aos nosos vicios do pasado. Temos que converter este partido, compañeros. Temos que salir daqui convencidos de que o PSDG ten que ser o corazón desa gran hermandade da esquerda galeguista. Temos que facelo. Este é o momento. Como a todos vós, eu creo firmemente na renovación, no cambio, no diálogo. É o noso xeito socialista. Pero mirade, deste Congreso só hai un camiño, o camiño do futuro. Só hai unha maneira de pensar mirando para diante. Temos que olvidarnos do pasado que tuvemos con dificultades e pensar que nós ten que saber toda Galicia que somos a casa común da esquerda en Galicia. Somos e fomos o referente do socialismo, do galeguismo socialdemócrata, da esquerda, da centroesquerda. E temos que dicir alto e claro a toda Galicia, compañeros. Queremos gobernar Galicia. Creemos que se poden facer as cousas de outra maneira. Creemos que se pode facer moito máis e millor. E, sobre todo, creemos, porque en este momento sabemos claramente, como miles de homes e mulleres deste país, que Galicia está inmersa na peor crise que se recorda en moito tempo. Pero, compañeros, lonxe de tocar fondo, todos os datos aposan a que vamos a ir a un empeoramento da situación económica e social do noso país. Mirade, Feijóo, este presidente vai a pasar a historia, pero vai a pasar a historia como presidente que partiu a Galicia en dúas. A Galicia dos que poden pagar e a Galicia dos que non poden pagar. A Galicia daqueles que poden pagar a súa educación, a súa sanidade, os seus servicios e ter así as millores oportunidades para progresar. E a Galicia dos que non poden pagar nin a súa sanidade, nin a súa educación, nin os seus servicios, e van a quedar sin oportunidades para progresar. Pois a todos eles lle decimos, compañeiros, nós somos o partido da Galicia unida e igual para todos, da Galicia das oportunidades para todos. Compañeiros, nós somos o partido da Galicia do benestar para todos os cidadáns. Ese é o momento e que reivindicamos hoxe. Non reivindicamos esa palabra tan fermosa e que a dereita lle salen ronchas cada vez que lle decimos. O público como parte da nosa identidade. O público como garantía para facer efectiva a igualdade entre todos os galegos. Compañeiros e compañeiras, permitídeme que o diga con rotundidade e con solemnidade. Esa tarefa de defender o público solo a podemos facer os socialistas. Somos o partido da Galicia do benestar. Compañeiros, esa é a nosa misión e esa é a nosa responsabilidade de diante da historia do noso país. Saben ben todos os galegos e sabeden ben vós que os socialistas sempre estivemos na primeira línea dos cambios deste país. Impulsamos os dereitos democráticos, os dereitos sociais. Impulsamos sempre e defendimos a nosa sinal de identidade, o noso idioma, o noso estatuto de autonomía, o noso goberno. Nós, compañeiros e compañeiras, os socialistas galegos, temos unha amplia trayectoria de goberno, unha amplia trayectoria estatal, autonómica, provincial e local. Esta experiencia que temos nós, que tendes vós, en cada concello, en cada provincia, en Galicia, esta é a que fai falta para propiciar o cambio en Galicia. Mirade, para que Galicia salga pa diante, o Partido Socialista ten que salir pa diante. E isto, compañeiro, temos que conseguilo en este Congreso. Compañeiro, vos pido a todos, non o dubidedes. Imos por donde temos que ir. O importante agora é non cometer erros. O importante agora é recuperar o pulo na militancia da nosa organización. O importante agora
é arrimar o lombo e que rememos todos na mesma dirección. Agora, compañeiros e compañeiras, é tempo de empezar a recoller o sementado. É tempo de traballar unidos e presentarlle a toda Galicia un proxecto que lle convenza, que lles parezca e que crean con confianza en o futuro. Esta legislatura do Partido Popular, os galegos xa saben que foi de fracaso e de decepción. Vos pido a todos que analicemos, debatamos, propoñamos, pero sobre todo que pensemos que este Congreso é para construir o futuro de Galicia. Compañeros e compañeras, os protagonistas sodes vós, os delegados e as delegadas, os que tendes a confianza de 13.000 homes e mulleres, os únicos que ides a escribir que a vosa decisión o futuro de Galicia, o futuro do socialismo galego para os próximos anos. Eu vos pido a todos que sigamos adiante traballando en equipo, cooperando, que este esforzo no que todos somos importantes, no que todos sumamos, no que todos temos algo que aportar, que sexa o que nos dé a forza. Eu vos pido integración e diálogo. Esas teñen que ser sempre a nosa sinal de identidade. Eu, dende logo, hoxe, compañeros e compañeiras, síntome máis orgulloso que nunca de ser socialista. Síntome máis orgulloso que nunca de ser un como a vós que está no medio de todos vós. Síntome orgulloso de representar e de practicar sempre este xeito socialista que nos une e que nos fai máis fortes. Eu pídovos a todos que dediquemos estas horas, estes momentos, a facer xuntos esa gran pasión que temos, esa gran ilusión que temos, que é serlle útiles a Galicia facendo un partido socialista forte e pensando no futuro do noso país. Moitas gracias, compañeros e compañeras.